Os socialistas pídenlle a Miguel Caride que deixe o seu posto como deputado. Caride toca que se vaya para casa. Xo dixemos por activa e por pasiva. E se non se vai, como creemos que vai a ser, ou que vai a acontecer, porque evidentemente creemos que está cómodo nesta situación, se non é así, o que lle pedimos sinceramente é que axude a cambiar esta provincia. E se non se vai a ir, que o faga desde dentro. E nós o que pedimos é un plan único, saben vostedes que levamos pedido moito tempo, un plan único que reparta esos fondos equitativamente e con xusticia social para todos os concellos desta provincia. Pois Caride pode axudar, se non se vai para a súa casa, dende dentro a facelo. A facer outras moitas cousas, pero dende logo pode axudar a eso. Pola súa banda, o secretario provincial Rafa Villarino nega calquera negociación con Gonzalo Pérez Jácome nin no Concello nin na Deputación. Nós non estamos negociando con Gonzalo Pérez Jácome nin no Concello nin na Deputación. Estamos falando de que lle pedimos a Miguel Caride que dé un paso atrás unha vez fracasada a súa aventura política, que ademais dana gravosamente o seu prestixio profesional e persoal, e que con eso se abra unha oportunidade para que nesta provincia se goberne dun modo diferente. Os socialistas tamén amosaron a súa total repulsa a que os plenos da Deputación de Ourense e outros órganos colexiados se celebren a través de videoconferencia.